Ben, primeiro, eu son Alís, veño en calidade de nai dunha crianza de 7 anos. Primeiro agradecer a Mesa polo convite e organización. E nada, vamos falar en nome do Porque me peta, tanto María como eu, e contarvos un pouco a nosa experiencia neste proxecto, entre comillas, humilde, que levamos desde o 2018, non? Eu contovos un pouquiño como comezamos e a María explica un pouco como son as actividades que estamos a desenvolver. Iso, comezou un pouco no 2018 dunha forma casual, que un grupo de familias que agora mesmo xa non están, propuxeron que tiñan xa crianzas grandiñas, que xa eran monolingües en galego, propuxeron organizar para o Día das Letras unha actividade como de homenaxe a esas crianzas, unha maneira de darlles como un reforzo positivo polo feito de manterse na lingua e, bueno, que visen aí recoñecido, digamos, o seu papel, non? E sondearon así un pouco a persoas que lle parecían afíns para que participasen nesa organización. Entón, así entramos outras familias que tiñamos tamén, bueno, crianzas pequenas e organizamos unha actividade para o Día das Letras que foi, bueno, todo isto en Ourense, porque vexo que hai persoas aquí de outros sitios, foi en Ourense e na contorna de Ourense, non? Entón fixemos un festival, o Día das Letras, que durou toda unha xornada e que eran actividades para crianzas, tipo contacontos, maxia, xogos de diferente tipo, xogo libre e unha pequena homenaxe ás crianzas galegofalantes. Bueno, logo fixemos unha reunión como para valorar como funcionara esa xornada e aí todas coincidíamos en que nos parecía moi importante que se mantivese ese contacto entre todas as crianzas galegofalantes que conseguíramos aí congregar, aínda que tamén viñeron outras que andaban, porque eran un parque da cidade, acabaron mesturadas por aí tamén outras crianzas, pero que nos parecía moi importante o de manter ese contacto entre as nosas crianzas, non? Entón foi así, como nesa reunión xa establecemos como a posibilidade de facer, bueno, concretamos tamén a posibilidade de facer un calendario ou unha periodicidade de convivios ou de actividades para que as nosas crianzas se xuntasen e pudesen xogar en galego con outras crianzas. Entón, elaboramos un calendario semestral de actividades unha vez por mes e ese foi o formato que se seguiu mantendo até o día de hoxe desde aquela. E logo, a maiores, foron surxindo outras propostas que nos foron, se nos foron ocorrendo. Ese mesmo ano fixose xa máis ambicioso outra quedada, pero a nivel nacional, onde se convocou a xente das sementes, que era coa que tiñamos, nos parecía máis fácil o contacto. Fixose como unha acampada, que a primeira foi en Covelo, que durou todo un fin de semana, e que foi, a verdade, que unha experiencia moi chula, que todas coincidimos, porque eran 24 horas en galego, de moitas crianzas, de moitos sitios, e un convivio con familias, que se fixo tamén, se fixeron, deu para falar, para compartir as problemáticas que temos, as familias que queremos educar en galego, educar crianzas galegofalantes. Entón, fixose esa actividade no verán, esa tamén se seguiu mantendo, coa excepción da época do Covid e tal, que se paralizou todo. E un pouco, ese o que estamos, seguiuse mantendo porque se fixeron outras dúas unha no ano, esta foi no 2018, outra no 2019 e agora no 2022. A 2019 foi en Portugal e aí tamén houbo nunha asamblea que se acordou que se mantivera periódicamente este convivio a nivel nacional, non só unha vez ao ano, sino unha vez cada
cada estación, ou, bueno, máis ou menos así, pois eso, a primeira foi no outono, que se fixo un agosto en Ourense, que organizamos a xente de Ourense, e logo quedáramos en facer pois outra para a primavera e esta no verán, bueno, de manter unha certa periodicidade que logo se parou porque xa empezou a pandemia. O que si se retomou foi outra vez agora no 2022 que se fixo en Ferrol a acampada que se organizou por parte da xente da Semente de Ferrol. Bueno, nos máis que nada sí que nos resultou unha ferramenta moi útil, eso era o que queríamos un pouco dar a coñecer, porque iso, seguiuse mantendo até agora. Creemos que porque as actividades que organizamos son moi fáciles, quero dicir, non temos non require de moito traballo organizativo, sempre son pois quedadas, ou aproveitando festas que xa festas tradicionais como o Magosto, o San Xoán, que se organiza pois en Ourense na Galleira todos os anos, pois propoñemos como punto de encontro de crianzas galegofalantes, e logo pois agora aí atrás o fareleiro, a palpador, son actividades que algunhas xa se viñan organizando e outras as organizamos, pero con moi pouco custo, tanto económico como a nivel de organización, non sobrecarga a ninguén, digamos, de traballo, e tampouco para conseguir diñeiro, porque ainda que sí que algunhas sí que as fixemos pois con un custo, foi relativamente pequeno e fácil de conseguir, non? E logo, bueno, tamén que son actividades que son válidas para todas as idades, porque, bueno, son roteiros, excursións, pois quedamos no río para xogar, ou que son, pois iso, excursións, roteiros, días no río, o sea, pouco máis de que todas as crianzas poden, de alguna maneira, conectar con ese tipo de actividades. E logo o funcionamento que temos tampouco é un funcionamento xerárquico, senón é horizontal, e máis ou menos as responsabilidades son pequenas e todo o mundo, hai xente que participamos máis e outras menos, pero tampouco hai un queime nese sentido, porque non é moito traballo que se asume, non? E, bueno, logo sí que comentas tú un pouco máis como eran as actividades e logo as dificultades coas que nos fomos atopando aí. Bon día, obrigada tamén á organización por chamarnos ao colectivo do Porque Me Peta, un colectivo moi humilde, que estamos aquí en Ourense tratando pois de axudar as crianzas galegofalantes un pouquiño para darlle algo de felicidade, para constituir un espazo de lecer onde podan estar libremente partillando con outras crianzas, vivindo en galego, brincando, sin ter que estar continuamente dando explicacións de por que falan en galego. Moitas das nosas fillas son as únicas que falan en todo o centro escolar en galego. Hai veces que están 3, 4, pero outras veces son as únicas que falan galego, primeiro na primaria e agora pois no instituto. Entonces estas crianzas chega un momento que pensan que son as únicas no mundo que falan en galego, se non se relacionan con outras que tamén o fagan. E chegan a sentirse pois moitas veces pois as raras, as sinaladas, de tanto que teñen que estar dando explicacións. Entonces no noso colectivo tratamos, como xa decía a Liz, no Porque Me Peta, de organizar unhas actividades de lecer para que se podan xuntar con outras que estén na súa mesma situación. Entonces, aínda que xa a Liz vos adiantou un pouco das actividades que estamos facendo, eu agora pois iba vos por exemplos concretos de algunhas, por si queredes nas vosas comarcas pois secundar e facer vos outro Porque Me Peta, unirvos a nós se queredes, pois facer algún tipo de traballo conxunto en rede, pois explicarvos un pouquiño o que estamos facendo, pois se isto vos sirve un pouco pois de exemplo, ou podemos chegar en algún momento a facer algunha actividade tamén xuntas. Nos estamos tendo unhas actividades que son de un tipo máis local, de Ourense e comarca, que son as que facemos pois unha ao mes, unhas actividades de pouco custe, pouca organización, que tratamos de manter pois sempre unha vez ao mes. E despois
Temos outra dinámica tamén de actividades xa, mellor de máis organización, e xa a nivel nacional. Tamén temos dinámica propia que organiza o noso colectivo Porque me peta, e outras actividades que facemos coorganizando con outros colectivos. Coa Semente, por exemplo, coorganizamos bastantes cousiñas. Entonces, vamos así algún exemplo do que serían as actividades máis de menor dificultade de organización, que coincide que son estas que organizamos a nivel local e unha vez ao mes. Pois aquí están, por exemplo, roteiros que facemos. Os roteiros danos moi bo resultado, levan pouco traballo de organización e un día de convivio, ás veces é un día inteiro, outras veces é unha tarde, donde as crianzas falan, brincan e, en definitiva, están todo un día ou unha tarde no monte a vontade, falando en galego e a vontade con crianzas que están noutros colexios, noutras zonas e que están na súa mesma problemática. E insisto, esta é unha actividade que nos sae sempre moi ben, temos bastante asistencia e, sobre todo, é fácil de organizar. Temos feito roteiros por as Pozas de Melón, visitas, por exemplo, o Castro de San Cibrao de Las, o Castro de Santo Tomé de Ourense, ou un clásico aquí, o Castro de Armea, aí en Santa Mariña de Augas Santas, aí temos ido infinidade de veces. É un castro que nos está moi perto e as crianzas gostan moito de estar ali. Unha actividade que nos salira moi ben foi en novembro de 2022, fixemos unha ruta por o Castro de Armea, con xantar incluído, e despois á tarde rematamos cunha visita á casa do profesor e lexicógrafo Isaac Alonso Estravís. Non sei se coñecedes, el é o autor do dicionario máis amplio que hai hoxe en toda a Península Ibérica. A nos está nos dando moitísimo apoio para as crianzas e abriunos as portas da súa casa e levou as crianzas o de estudio donde el ten o seu computador e elabora o seu dicionario. As crianzas puderon ver onde el se senta, onde el traballa, para introducir as palabras no seu dicionario. Estuvolle explicando ás crianzas como é todo o traballo de recollida de información e despois o traballo para elaborar o dicionario, e as crianzas preguntábanlle, entrevistárono, e despois dicíanlle multitude de palabras que estas crianzas atopan nos seus libros, nas súas series de televisión, nas súas series de animación, e dicíanlle moitísimas palabras, e el, en vez de decir, eu isto non o sei, ou isto a min xa me colle de vello, el escoitaba as crianzas, abría o seu computador, metíase ali e a sorpresa era que todas esas palabras que lle decían as crianzas, todas esas palabras aparecían ali no dicionario do Estravís, estaban ali guardadiñas. Isto para as crianzas foi un reforzo positivo enorme. Saliron dali, tiñades que ver estas crianzas, salían encantadas da vida. Moitas destas crianzas estaban afeitas a que nas súas aulas de galego, mellor, decían unha palabra e as profesoras ou os profesores decían esta palabra non existe, porque elas limítanse ao libro, o que sale no libro, ou moitas veces o que sale no dicionario da RAC, que xa sabedes que non é dos máis completos que hai. Entón, as crianzas quedaban moi frustradas, utilizando sempre estas palabras nas súas casas, nas súas familias, nas súas aldeas, ou brincando e chegar ali á aula de galego diante de todas as crianzas que a profe ou o profe que lle diga esta palabra non existe. Entendede como quedaban de frustradas. E chegamos ali á casa do Estravís, despois de pasar un día de convivio no Castro da Armea, chegamos ali e ali era o refuxio de todas as palabras, onde todas as palabras existían. Bueno, pois, esta actividade que para nós foi moi humilde, pois deu-nos moita rentabilidade a nivel emocional. Foi un reforzo moi bo para as crianzas. Despois, máis actividades que temos feito, pois como decía Alice, pois quedadas no río, sobre todo no río Arnoia, pois pasar un día en Acea Rica, aquí en Allarín, na Ponte da Pedra na Cea, en Baños de Molgas, na Ponte Nova en Cartelle, despois contacontos, mesmo fixemos obradoiros de cociña, chegamos a facer 2 obradoiros de cociña, que tamén foi moi divertido para as crianzas, e tamén fixemos un obradoiro de escrita para preparar un libro que logo lle ofrecemos ao Isaac Alonso Estravís. Cando estiveramos na súa casa, el pediulle ás crianzas
que lle fixeran entre todas un libro. El mostroulle o seu dicionario, despois dixolle, agora toca vos a vos, agora tendes que facer vos a min un libro. Ben? Entonces fixemos un obradoiro de escrita onde as crianzas elaboraron un conto, algunhas unha poesía, outras simplemente eran máis pequeniñas, entonces fixeron un deseño, e todo ese material xuntámolo, fixemos un libro, e que tamén, por certo, aí tamén participaron as diferentes sementes, tamén mandándonos material elaborado nas escolas, das sementes, e xuntamos todo e demoslle o extravis na Festa das Letras de maio de 2022. Ben, estas serían así un pouquiño as actividades que facemos cada mes e que estas non as estamos divulgando así en plan masivo, estas divulgámolas no que sería o grupo que temos nós interno, o grupo de familias do Porque me peta. Que xa vos digo, basicamente roteiros, visitas a castros, esta visita ao extravís, quedadas no río, a organización do Domingo Fareleiro cando é polo Entroido, participación nos maios en Ourense, así un pouco, actividades deste tipo. E xa vos digo, estas actividades organizámolas entre as familias que facemos parte do colectivo, pois de cada actividade encárgase unha ou dúas familias de organizar, estas divulgámolas solo no que sería o noso grupo. Despois, temos actividade a nivel nacional, aí entraría pois, esa primeira Festa das Letras que decía Alice, que foi cando naceu o colectivo, no ano 2018, o seguinte ano, en 2019, repetimos a Festa das Letras tamén de homenaxe ás crianzas galegofalantes, esta vez foi, en 2019, foi na Arca da Noé, en Vilar de Santos, e aí despois tivemos que parar e retomamos esta actividade da Festa das Letras en 2022. Aí foi coorganizada coa Semente, fixemos unha comisión de organización entre a Semente e o Porque me peta. E aí fixemos homenaxe ás crianzas galegofalantes e introducimos tamén unha homenaxe a persoas pois, que apoiaban as crianzas, a persoas que tiñan unha relevancia cara as crianzas, se destacaban no ensino e nos podían servir tamén de referentes positivos para as crianzas. E como non podía ser de outra forma, decidimos comenzar esas primeiras homenaxes, neste caso, co Isaac Alonso Estravís. Entonces, en 2022, a homenaxe das letras foi en Vilar de Santos, tamén a Isaac Alonso Estravís e as crianzas galegofalantes. Despois, máis actividades que temos feito a nivel nacional serían as acampadas, que xa comentou Alice, e tamén este ano fixemos por primeira vez a xornada de empoderamento lingüístico, que foi na Escola Semente agora en 21 de xaneiro de 2023, e esta foi tamén coorganizada coa Semente. Esta xornada de empoderamento lingüístico tamén foi un reforzo positivo moi importante tanto para as adultas como as crianzas. Aquí tivemos un obradoiro de empoderamento para as crianzas, era de 10 a 14, ministrado por Santi Quiroga, que andará por aí, e logo contamos tamén co compañeiro Miguel Rodríguez Carnota, que apresentou o seu libro. E depois á tarde, pois, convivio, xogo para as crianzas. Esta xornada de empoderamento lingüístico, isto xa era algo que viñamos xa estando de atrás e comenzamos con esta idea ao preparar a Festa das Letras de 2022, que vos dicía que fixemos en Vilar de Santos. Aí, organizando a festa, falábamos familias de diferentes comarcas do país e coincidíamos as adultas na mesma preocupación. As nosas fillas, que falaban galego, as únicas ás veces na súa aula, ás veces no seu colexio ou no seu instituto, sempre tiñan as mesmas dificultades, independentemente da comarca na que se atoparan. Nos estábamos aquí en Ourense, falábamos con xente de Viana do Bolo, falábamos con xente de Lugo, repetíanse as historias. As nenas sufrían violencia lingüística, ataques de violencia lingüística, eran humilladas e expostas por as profesoras diante das compañeiras e falar en galego nas aulas estaba lle supoñendo un problema, máis que algo que lle pudera supor estar á vontade, porque forma parte da súa identidade falar en galego, isto ten que facerte estar á vontade, pois o contrario, isto facíalle estar sinaladas, non estar á vontade,
estar cun estigma e moitas veces pasar momentos moi duros. Entonces, falando as familias destas situacións que eran comuns en diferentes comarcas do país, por eso decidimos facer dentro da Festa das Letras, que era todo diversión, festa, como decía, xemos de introducir un apartado de reflexión. Entón, organizamos un coloquio dentro da Festa das Letras, un coloquio de crianzas galegofalantes, tamén moderado por Santi Quiroga, para que as crianzas poderan falar libremente e contar o que lles estaba pasando nas aulas. Como este coloquio tivo un tempo limitado, quedou pequeno, dixemos de seguir falando e dai que organizáramos xa en plan monográfico esta xuntanza en Compostela, agora fai pouquiño, en xaneiro de 2023, onde fora todo o día reflexionando sobre isto. Entonces houbo ese obradoiro para as crianzas, para que elas seguiran falando e empoderalas tamén, e despois as adultas tivemos a oportunidade de estar con Miguel coñecendo a súa tese, o seu libro, e falando con el, facéndolle preguntas, e el tamén nos aportou aí optimismo, como sempre fai, esperanza e tamén moitas solucións, tamén como está propoñendo aquí. Ben, despois, a parte destas actividades que vos decía que tiñamos a nivel local, a nivel nacional, despois tamén procuramos participar en actividades organizando con outras asociacións. Aquí en Ourense, tratamos de traballar conxuntamente coa Galleira, mesmo hemos traballado tamén coa Asociación Algarabía, non sei se vos sona, de música e danza tradicional, fan desde febreiro até xuño, fan os últimos venres de mes o que se chama os venres Pirar. E en algún momento, tamén así contra a primavera e o brao, fan a festa dedicada ás crianzas. Entón, nós aí temos estado con elas aportando diñeiro e tamén impulsando que acudan as crianzas, porque é un momento tamén onde as crianzas poden danzar, coñecer música tradicional e unha vez máis partillar e brincar en galego. Entonces, tamén temos promovido que as crianzas acudan a estas festas de Algarabía e, como decía, nós tamén aportar axuda e diñeiro. Por exemplo, cando se fai o San Xoán na Galleira, pois nós, o Porque Me Peta, encargámonos de organizar o que serían as actividades das crianzas relacionadas con xogos de auga, das ervas de San Xoán. Mesmo temos organizado algún roteiro para apañar as ervas de San Xoán, que despois á tarde metemos na auga para facer algún tipo de xogo, e ás veces simplemente para que as crianzas brinquen, se mollen, e ás veces o de coller esas plantas e ter auga simplemente é unha excusa para que elas toquen as plantas, brinquen, se mollen, e definitivamente teñan así un momento de liberdade, de esparcimento en galego. Despois, este ano tamén fixemos por primeira vez a Ruada do Apalpador en Ourense. Foi unha idea que partiu do noso colectivo do Porque Me Peta, pero chamamos a outros colectivos, a Galleira, a Ouriense, a Semente, e tamén decidiron organizar con nós nesta actividade. Esta actividade, non nos saliu demasiado ben, non tuvemos moita xente, esperábamos algo máis. Foi a primeira vez e saliunos, económicamente bastante ruinoso, porque perdemos algo de diñeiro, pero viñeronos unhas 60 persoas, e o positivo que sacamos desta foi o ben que se traballa en rede con outros colectivos, que de aí agora quedamos para seguir organizando máis actividades con estes grupos, e aí, ademais, logramos que nos viñeran en mozas xa de 13, 14 anos. Nos, unha das dificultades que nos estamos encontrando nas nosas actividades é que nos mantemos moi ben, nos temos bastante asistencia, nunhas máis, nunhas menos, temos bastante asistencia de crianzas hasta os 12 anos. Pero a partir dos 12 anos, as crianzas xa deixan de querer vir ás nosas actividades, é normal, xa non lle gusta tanto que lle organicen as actividades os pais, as nais. Entón, elas entenden que xa teñen que ter o seu camiño, que teñen que organizar esas actividades onde elas lle apeteza ir, pero, por outro lado, estamos nese proceso. Non se sinten atraídas para acudir ás que organizamos nós, pero elas aínda non son quen, aínda non consiguen autoorganizarse. Entón, estamos aí nese proceso de acompañamento a ver como podemos facer para acompañalas hasta que elas se den autoorganizado.
Moitas delas agora están no instituto, xa vos digo, a partir dos 12 anos entran no instituto e é cando deixan de acudir ás nosas actividades. E sabemos que moitas delas, unha delas, a nosa filla, que o están pasando bastante mal no instituto están totalmente isoladas, hai 4 crianzas do Porque me peta hoxe no mesmo instituto, pero ali dentro están en plan subversivo, ali non se manifestan, só hai unha que se manifeste como monolingüe en galego, as demais andan pois así un pouco falando galego ás agachadas. Fora do instituto estas crianzas sí que se relacionan en actividades nosas ou quedadas que fan elas aparte, pero ali dentro do instituto non se relacionan. Entonces, nós un dos puntos fracos que estamos tendo hoxe no Porque me peta é que a partir dos 12 anos vemos que as crianzas non nos están vindo ás actividades, pero elas aínda non teñen ferramentas, ou mellor nós non o conseguimos facer no Porque me peta, non lle demos ferramentas suficientes para que a partir dos 12 anos elas sexan quen de autoorganizarse e promover as súas propias actividades, as súas propias quedadas. Por exemplo, na ruada do apalpador, aquí sí que foi algo excepcional, aquí sí que nos viñeron crianzas e adolescentes xa até 15 anos. Aquí para isto que fixemos foi, dentro da ruada, facer unha actividade que era que foran as crianzas a partir de 10 anos que foran participando de trasnas. Entonces, trouxemos a 3 mozas, hoxe de 20 e pico anos, que non sei se coñecedes, son as mozas da Ronda da Ouriense, non sei se vos sona. Son crianzas que foron no seu momento vinculadas, fillas de familias que formaban parte da Ronda da Ouriense. Despois, elas mesmas colleron a súa propia dinámica, mantiveronse en galego no instituto e na universidade. Elas hoxe fan actividades en galego, unha delas mesmo é unha youtubeira famosa en galego con moitísimos seguidores, e trouxemos a estas mozas un pouquiño de gancho a nosa ruada do apalpador para que nos dinamizara as nosas crianzas. Entonces, sentáronse na galleira a crear a propia dinámica que iban levar durante toda a ruada. Entonces, bueno, pues falaron, organizáronse entre as mozas da Ronda da Ouriense e as nosas crianzas e decidiron, pois, elas libremente, de maneira democrática, en que iban facer durante o percurso da ruada. Entonces, decidiron que iban facer bromas, que se unha decía tal palabra, que era o seu sinal, pois que tiñan que botar a correr, ou que tiñan que emborcallarse polo chan, ou coller follas, tirarllas a xente, ou meterlle sustos, o que fora. Ben, pero conseguiron, a través desta dinámica, con esas mozas de 20 e pico anos, conseguíronse que rapazas desde 10 hasta 15 anos estiveran disfrutando, ríndose, choutando, emborcallándose no chan durante toda a ruada. Despois, ao acabar a ruada, estiveron ceando na galleira, falando, e despois ainda se foron por aí a un parque tranquilamente a disfrutar hasta que rebamos para casa ás 11 e pico da noite. Vemos, entonces, que sí que nos costa achegar ás máis grandiñas, ás maiores de 12 anos, pero tamén queda algo de esperanza que se en algún momento traemos algún gancho, como poden ser, neste caso, este referente, estas mozas, que son moi acolledoras, que as crianzas son moi implicadas e incluso moi modernas elas, e se ve que siguen falando en galego, pero son modernas, gostan moito da música, da diversión, mesmo unha delas, o que vos decía, youtubeira, con moitos seguidores en galego. Entonces, estas crianzas nosas vían a estas mozas como un referente e aí sí que se lograron implicar. Entón, vexo que, aínda que nos falta conectar ben, manter esa asistencia a partir dos 12 anos, queda algo de esperanza, porque si temos algún gancho, como neste caso foi traer estas mozas da Ronda da Ouriense, pode haber algo de esperanza para seguir atraendo a estas crianzas xa máis entradas na adolescencia. Outro punto fraco que temos é que o colectivo non logre medrar. Ben, decíavos ao principio que hai unhas actividades as que facemos a nivel mensual que non as estamos publicitando fora, solamente as estamos poñendo no grupo noso interno das familias.
Isto decidiuse facelo así porque cando publicitábamos moito, viñannos moitas crianzas simplemente por a propia actividade, porque lle gustaba o mellor o concerto que tiñamos ou contacontos, a actividade en sí ou o propio roteiro, non porque se falara en galego. Entón, esas crianzas viñan e falaban en castellano. Entonces, eso era incómodo para as nosas. Moitas crianzas das nosas decíanos: xa nos chega ben estar no cole ou no instituto ou nas actividades extraescolares sendo as únicas que falamos en galego, que as que falan castellano nos pregunten, e agora tamén nesta actividade que era para nós, que era do Porque me peta, agora que veñan outras nenas que falan en castellano. Isto xeraba situacións incómodas. Entonces decidiuse pois que había unha serie de actividades que non íbamos publicitar para fora, para asegurar un pouquiño que as nosas, as galegofalantes, estuveran cómodas. Isto, claro, traenos un problema grande, e é que non damos medrado. Nos hoxe estamos un pouco como gueto, parece que estamos traballando no centro galego aquí en Ourense. Por tanto, querer protexer as nosas crianzas, isto impídenos tamén non avanzar, non medrar. Entonces, este é un punto moi fraco que temos. Despois, cando facemos actividades que si publicitamos para fora, como son estas as festas das letras ou a ruada do apalpador, aquí vennos máis xente, pero só nos ven por ese día. Venos máis xente, ven atraídas por a actividade, ven por ese día, e aí ven xente que fala galego e xente que fala castellano. Pero quero decir que nós, por non publicitar as actividades, non damos medrado. E despois, pola contra, se publicitamos, aí entranos xente que só busca o mellor consumo de actividade en sí. Entonces, bueno, pois admitimos suxestións. Despois, seguramente o punto a favor que sí que teñamos é que hasta esa idade de 12 anos, pois o mellor conformando este gueto que temos feito, sí que temos constituído un espazo seguro para as crianzas onde están brincando en liberdade, onde se relacionan en liberdade, poden partillar as súas experiencias e entre elas sí que están tecendo, creando comunidade. Xa vos digo, moitas destas crianzas despois quedan para ir ao parque, para dar un paseo, simplemente para falar, para brincar. Non damos ainda conseguido que se autoorganicen para formar un grupo no instituto, pero sí logramos pois que sí que queden para ir ao parque, para falar, para brincar, e despois tamén outro punto a favor que temos conseguido é poñeras en contacto con crianzas doutras comarcas do país nesas acampadas que temos feito. Eso tenlle sido moi importante porque teñen visto que outras crianzas noutras zonas, en Vigo, na Coruña, en Lugo, están na mesma situación que elas non son as únicas e teñen podido brincar. Pois nesas acampadas, como decía Alice, é moi emotivo ver que durante 2 días, da mañá á noite, falan, brincan e viven todo o día en galego. As primeiras veces mesmo era emotivo ver así crianzas pequeniñas falando continuamente en galego, ou ver despois en xogos colectivos que fan todas chamándose unhas polas outras e falando e buscándose unhas ás outras sempre en galego. Chega, como non estás afeita a ver a 30, 40 crianzas xuntas falando en galego, a primeira vez mesmo che impresiona, pero para elas ten sido un referente importante para manterse en galego. E como vos digo, para nós eso é o punto máis importante, o punto a favor que temos conseguido. Despois, as partes negativas serían pois esas que vos comentei, onde admitimos calquera suxestión que nos podades facer, que é a imposibilidade de medrar por non publicitar moitas das actividades, e despois tamén o problema que estamos tendo, que a partir dos 12 anos as crianzas non están querendo vir ás actividades, ás veces elas non se sinten atraídas e outras veces son os propios pais e as nais onde xa deciden rapidamente: a miña crianza isto agora xa é grande, agora xa está con outras cuestións, isto xa non lle interesa. Entonces, ese para nós é un punto moi negativo e gustaríanos pois poder avanzar en algo nesto, poder ilo superando e axudarlle a estas crianzas que pasan ao instituto a acompañalas hasta que elas
vexan quen de autoorganizarse. Por miña parte, nada máis, agradecervos que estiverades escoitando con tanta paciencia e pedirvos que se vos interesa o noso proxecto, vos poñades en contacto con nós para propornos calquer tipo de colaboración. Podemos traballar en rede, podedes vir a algunha actividade das que nos facemos ou poder asistir a algunha outra actividade que fagades na vosa comarca. A nós encántanos traballar con diferentes colectivos, traballar en rede, e pensamos que é a maneira de poder ir avanzando un pouquiño. Obrigada.